sempre dá susto. Moitas grazas por estar aquí todas. Esta é a última, a derradeira sesión do Xacobeo Peregrinas, que é a segunda edición que se fan estas charlas, e llegamos toda a temporada dando voltas por Galicia, a través dos camiños de Santiago, e finalmente tenemos que chegar hoxe aquí a Santiago. Moitas grazas a todos que estades aquí por achegarvos, de verdade. E moitas grazas tamén aos que estades na casa, vendo-nos a través do streaming, tamén moitas grazas. Hoxe estamos con Sara, Patricia, Carmen, Yaiza va a nos acompañar un minutiño por videoconferencia, que non pode estar aquí por motivos familiares. Antes de nada, dar as grazas ao principal patrocinador, a Susan, que estás aquí, Susan Santos, da responsable territorial da Fundación A Caixa, porque colabora neste programa e moitísimos outros máis, sempre coa Axencia de Turismo de Galicia e co Xacobeo, porque creen firmemente que a ciencia e a cultura todos xuntos pode axudar a desenvolver unha sociedade e tamén a axudarnos a crecer persoalmente. Unha vez saudados a todos, primeiramente queremos falar con Carmen Pita, que é a directora da Promoción de Turismo de Galicia, que nos podes un pouco incorporar nesta derradeira sesión que esperemos que teña continuidade tamén ano que ven. Moitas gracias, para mí un placer estar aquí hoxe con vos neste Museo das Peregrinacións. Aí, se escoita mellor, sí. Para participar na que é a derradeira sesión desta edición desta iniciativa de Xacobeo Peregrinas, que, como ben dice, é un ciclo de conversas protagonizadas por mulleres de excepcionais traxectorias en diferentes disciplinas profesionais. Grazas a esta iniciativa e as diferentes participantes, fomos afrontando os dilemas e desafíos da sociedade contemporánea desde a perspectiva da diversidade e do diálogo. Dende a Xunta de Galicia apostamos a través de iniciativas como é Xacobeo Peregrinas por unha programación cultural diversa e inclusiva, onde disfrutamos de perspectivas tan importantes e interesantes como, por exemplo, hoxe que temos o privilexio de escoitar a voces como as de Yaiza, as de Patricia Pardo e Sara Torreiro. Tratamos de dar voz e visibilidade ao papel tan importante que ten a muller no mundo, pero moi especialmente en Galicia. Posiblemente, unha das achegas máis importantes da muller ao noso territorio é precisamente o seu propio exemplo. Ese exemplo que nos chega de mulleres decididas, valentes, versátiles, que transfiren o seu carácter a outras xeracións de mulleres. Mulleres cuxa labor foi e é, durante anos e sin sabelo, o mellor referente de empoderamento. Iniciativas como esta son moi importantes, xa que nos permiten poñer o foco na visibilidade das experiencias que estades a vivir cada unha de vos, transformando e mellorando en disciplinas moi diferenciadas, dando mostra de que unidas todas somos máis fortes. E, ademais, promovemos un ciclo de intercambios de experiencias alrededor dun dos nosos bens máis prezados, como é o Camiño de Santiago. Para rematar, quixera dar as gracias a Yaiza, Patricia e Sara por poder contar hoxe coa vosa presencia e a todo o público que estades escoitando. Moitas gracias por acompañarnos. Moitas gracias. Non nos pode acompañar todo este tempo, pero se nos esquecía, MJ Pérez, que a cantante música de Arzúa, estás aí, que como non subiches aquí, vai estar ao final do acto tocándonos unhas cancións e tamén comentándonos as túas experiencias co Camiño de Santiago, que son moitas e variadas, como todas nos. Primeiramente, antes de dar inicio, a falar un poquinho onde estamos. Este Museo das Peregrinacións, a de Santiago, é a terceira máis importante do mundo, despois de Roma e Xerusalén. É un museo de nova creación, pero que está xusto na améndoa do casco histórico de Compostela, que, como sabemos, apenas cambiou a súa fisionomía dende o século IX. Unha cidade, todo o mundo sabe, tamén con moita presenza da universidade, que ten máis de 500 anos e que é Patrimonio da Humanidade dende o ano 85. Todos os que veñen quedan prendados, eso é dende logo así. Iba a estar con nos presencialmente Yaiza Canosa, non pode estar por motivos familiares, pero temos aí en videoconferencia. Nos recibes ben, Yaiza? Perfectamente. Vosotros me escucháis bien? Sí, perfectamente. Moitas grazas por facer este esforzo, pese a túa senda complicada. Me sabe fatal no poder estar aí, e además era la excusa perfecta para poder volver a Galicia, pero no ha sido posible, lo siento. Primeiramente presentarse.
tes 30 anos recén cumpridos, levas a 3 empresas a túas costas, a última delas, Goi, facturas uns 60 millóns de euros ao ano, empresaria dende que facías concursos de canicas no colexio cos teus compañeiros, dis que ves unha familia de 5 irmáns, bueno, pois traballar en equipo iso é máis que iso. Bueno, unha muller tan exitosa con todo o que tocas parece que o convirtes en ouro, ou polo menos esa sensación que tes dende fora, que estás na lista Forbes de mulleres emprendedoras exitosas de menos de 30, viviches moi depresa, non, Yaiza? Bueno, yo siempre digo que lo de emprender es como un virus, ¿no? Que al final es algo que no se elige. Mi primera empresa la monté a los 16 años, pues aunque soy muy joven, pues casi el otro día me lo decía una persona que conozco desde hace muchos años en el mundo laboral, me decía, llevas casi tantos años, y casi llevas la mitad ya de tu vida haciendo lo que haces, ¿no? A mí es que yo no me imagino haciendo otra cosa, no es algo ni que tenga que ver con el éxito, ni con que vaya bien. Es que si me fuese mal seguiría haciendo lo que hago porque literalmente no sé hacer, o sea, no sé hacer otra cosa y es muy vocacional. Pero defineste como disfrutona. Como pode cadrar unha empresariada a tu nivel con eso? Sí, yo es que estoy bastante en contra de este rollo ¿sabes? De adicto al trabajo que tiene que vender el empresario, el emprendedor, para que sea reconocido. O sea, yo creo que eh, trabajamos mucho, es una evidencia. Yo es que no tengo horarios, literalmente. Es decir, para mí todos los días son trabajo porque todos los días disfruto de lo que hago y hay veces que disfruto, no, oye, pues, las típicas vacaciones de 3 semanas que se coge todo el mundo, para mí son impensables, pero ya no porque no pueda, que al final son mi propia gente, sino porque no me imagino un mundo en mi día a día sin relación con el trabajo. Pero también me encanta disfrutar de mi familia, disfrutar de la comida, que como buena gallega es de las cosas que más me gusta. Y creo que no es incompatible. Creo que la gente tiene que hacer algo muy vocacional, luchar por esa parte vocacional y ser feliz haciéndolo. Porque si no, es que no tiene sentido. Para eso hay que ser disfrutón con lo que haces, disfrutón con lo que comes o con lo que te haga feliz, ¿no? Pero disfrutón, y yo soy muy disfrutón. Bueno, saiu o tema da comida xa 2 veces e a verdade é que a anécdota de por que creaches a túa empresa é bastante curiosa. Te la cuento. Claro, Bueno, yo como buena gallega me fui a vivir con 19 años, me fui a vivir a Barcelona. Para mí en ese momento yo soy de un pueblo de la Costa Mortense, era como cruzar el charco literalmente, o sea, era como ir a Nueva York. Y entonces ahí descubrí, bueno, fui a trabajar allí y demás, descubrí que las tortillas eran blancas y que los tomates no sabían a tomate. Y para mí fue de los mayores disgustos que me han dado en mi vida, ¿no? Pues porque al final yo soy una loca de la comida, o sea, lo mío es obsesión y lo pasaba fatal. Entonces mi familia, intentando que no cayese en depresión, me mandaban los huevos de casa de toda la vida, las lechugas, el tomate, todo me lo mandaban y claro, eso costaba muchísimo. Eso eran patatas, huevos, todo. Entonces me descubrí que lo quería transportar, pero era imposible. No había ningún operador de los grandes, como Correos, DHL, etc., que transportasen y tuviesen una red nacional a nivel, pues, que es este servicio con paquetes que a lo mejor pesaban más de 40 kilos. Y bueno, pues no soy una persona especialmente creativa, porque soy bastante observadora, entonces, y que ahí, pues oye, yo me hice la pregunta de, oye, si este problema lo tengo yo como a nivel particular, los Merlin de turno, los de turno en las empresas, ¿cómo hacen esto? Porque no hay operadores que un paquete, unas zapatillas te las pueden mandar a tu casa, una nevera, ¿cómo se manda a tu casa? Si no existe esta red. Bueno, y entonces descubrí que eran empresas muy locales, muy pequeñas, sin tecnología, sin calidad y sin red nacional. Es decir, no lo podías mandar de cualquier punto a cualquier punto, tenía que ir pasando por varios transportistas. Y dijimos, oye, pues vamos a montar. Y aquí estamos. Yaiza, o son está indo e vindo, pero bueno, queríamos facerte unha pregunta máis. Non sei por onde vai o teu futuro máis inmediato. Penso que estás pensando en proxectos relacionados coa educación. Non sei se estás moi de Sí, acordo no actual sistema educativo sí, que sí. temos. Bueno, me parece que el sistema educativo, desde luego, tiene grandes
mejoras, ¿no? Pero desde todos sabemos ya que lo que aprendemos en el cole, pues poco luego sirve en la práctica. En cambio hay muchas cosas, pues mira, a mí hoy se me acaba de fallecer un familiar nuestro cercano y tú ves a la gente que no sabe gestionar ese tipo de cosas, ni sabe hacer la declaración de la renta, ni hay muchas cosas que el sistema tiene que mejorar. Y que incluso aquí hay una barrera bastante que a mí me gustaría y que vamos a intentarlo en la parte educativa, es intentar que no sea elitista la educación, que sí que realmente es práctica, eficiente. Porque al final, todas estas mejoras más prácticas en materias, en skills, ¿no? O sea, la gente, para mí, una cosa que hay que trabajar es la capacidad de gestionar la frustración, ¿no? Por ejemplo, porque eso es una parte, un rasgo del carácter que yo como dueña de una compañía o si tuviese que montar algo con alguien, lo valoraría muchísimo, porque creo que me maltrataría muchísimo. Los reyes visigodos, pues es necesario, ¿no? Está bien que hay que saber de todo, ¿no? Pero ese equilibrio y lo que está pasando actualmente es que ese tipo de rasgos, ese tipo de materias, ese tipo de cosas que realmente aportan, yo creo, solo se está introduciendo en los colegios que tienen mucho presupuesto y que tienen, bueno, pues, que tienen clientes, no qué tal, ¿no? Ahí vamos a intentar hacer algo. Hoy es mi proyecto principal, pero tengo otras empresas en las que bueno, y esta va a ser, si os sale bien, la siguiente. Bueno, pois moita sorte en todos os proxectos en los que te vayas a embarcar, moita sorte tamén na túa vida familiar, na túa vida empresarial, nada, cun exemplo para todos. Yaiza, unha aperta enorme e moitas grazas por estar aquí Muchas gracias. virtualmente. Moitas grazas. Muchas gracias y un saludo a todos. Graciñas. Chao, chao. Bueno, pois continuamos aquí con Sara, con Patricia. Patricia, unha cara coñecida por todas, seguramente. Levas moitísimos anos entrando nas nosas casas a través a través da televisión. Levas a máis de 13 anos co programa de Ana Rosa. 13 anos en Ana Rosa. E previamente noutros como El Buscador ou tal como contamos. Sí. Bueno, falábamos da comida de Galicia, eras unha embaixadora da terra, unha morriñenta sen fronteiras, así te defines. Eu son do clan de Yaiza. Cando ela estaba falando dos ovos brancos, no seu caso de Barcelona, os meus son de Madrid, que me disculpen os madrileños, porque eu xa casi son medio, no? Polas miñas fillas, polos meus amigos e pola familia que tamén teño ali, pero non hai comparación. Non hai comparación, é verdade. De feito, falaba antes cunha compañeira, explicáballe que a miña filla maior, especialmente a maior, sempre me di, mamá, pero por que en Madrid non hai costilla salada, la costilla del cocido? E digolle, pois tes toda razón, é moi difícil, francamente, moi complicado encontrar en Madrid as cousas que nos gustan a nós con sabor auténtico daqui de Galicia. Polo tanto, son do clan de Yaiza 100%. Boto moito de menos a nosa gastronomía, moitísimo. Seguro que ten un nicho de mercado aí con la Concha. Vamos, sen lugar a dúbidas, vamos, é clarísimo. Eras tímida de pequena? Moitísimo. Superáchelo a través do xornalismo? Pois, inicialmente eu fixen a carreira. Eu pensei en quedarme en Santiago para facer medicina aquí, pero finalmente quixen facer xornalismo. Iba para un ano, iba a volver, pero ao final, pois mira, a vida é como é, os derrateiros da vida ás veces non se elixen, e levo xa lá 22 anos. Penso que vou facer en setembro, sí. E si, era moi tímida, moitísimo. Pero fixen un máster, ao acabar a carreira, un máster que era de radio e de tele. Eu quería facelo pola parte de radio, pero ao final empecé a facer prácticas xa en televisión e ali estou, ali sigo. E bueno, nosa seguinte convidada, Sara Torreiro, é a responsable de responsabilidade social corporativa e tamén das redes sociais da unha das marcas máis queridas de aquí de Galicia, a Casa Grande de Sanceda. Todo o mundo, mira, todo o mundo. Dou feo tamén, Todo o mundo salivando xa neste momento. É increíble a historia da túa compañía, como chegaches aí, porque penso que tiñas un pouco de medo ás vacas de nena, pode ser? Sí, non sei como te enteraches disto, pero sí que é certo que eu de pequena tiñalle medo, non, tiñalle pánico ás vacas. E o certo é que eu tamén, aínda que son xornalista, estou especializada en comunicación. Antes de traballar en Casa Grande de Sanceda,
pois traballei no Concello de Mazaricos onde hai moitísimas vacas. Sería un bo sitio para un apocalipse de zombi, nunca se remataría a comida. Pero o caso é que a partir de, bueno, de irme metendo así un pouco con elas, primeiro en cortes e logo así con vacas que estaban ao aire libre, bueno, dime conta de que non eran tan malas as vacas e que incluso eran simpáticas e bonitas para facerlles fotos e vídeos. Así que, pero bueno, foi un trauma aí a superar, Mm. A Casa Grande de Sanceda está xusto no camiño inglés, máis ou menos ao lado do Hospital de Bruma. Por aí le van pasando os peregrinos anos e anos e non sei de quen foi a idea de recuperar unha idea que facían eles de recubrir o queixo con cebada, non, para que conservara mellor o camiño. Que cousa, non? E agora é un dos produtos estrelas vosos. Sí, en Casa Grande de Xanceda temos un queixo que é o queixo peregrino, que é un queixo, bueno, de 12 semanas de maduración, máis ou menos. Témolo nunha cava, sempre coa mesma temperatura e coa mesma humidade, alrededor dun 85% de humidade, máis ou menos, para que desenvolva pois un moho natural na codia, non? E logo sumerxímolo en cebada nas últimas semanas para que colla así eses tons, eses matices do cereal, non? Eu creo que é un queixo que sabe a terra e a chuvia, así que é perfecto para Galicia. E chamámoslle queixo peregrino porque antigamente os peregrinos cando facían o camiño levaban o queixo nun saquiño con trigo, porque o cereal conserva. Entón, pois un pouco en homenaxe efectivamente ao camiño, que tamén, como dicías ti, pasa ali cerca de Casa Grande de Xanceda, pois sacamos este queixo peregrino que é de edición limitada. Tiramos un número determinado de pezas cada ano, pero sí que é verdade que gusta e que, bueno, é un queixo especial porque é un queixo maduro e polo sabor que ten. E os vosos yogures, perdóname. Claro, os yogures de Cal é o teu Sanceda. preferido? Ai, non sabría cal é, sí, Todos pero teñen algo. é que nos vimos de Madrid cunha neveira pequena. Isto é verdade, é verdade. Eu coñezos pola miña irmá, porque encántanlle, e sempre me di que temos que ir cos rapaces ali, porque se poden facer visitas, non? Sí, a granxa é visitable, tamén é un pequeno polo así de turismo, non? Cunhas 10.000 visitas ao ano, máis ou menos. E sí, temos visitas tanto para nenos como para adultos, que son as rutas Bermú, na que tamén transmitimos aos adultos pois esa parte medioambiental e de podemos tocar as vacas. Podedes tocar, bueno, seguramente vos deixen mellor os xatos que as vacas, pero mellor, sí. mellor. Ti es de Arzúa, pleno camiño de Santiago, ti es de Compostela. Como se vive o camiño dende Compostela? Claro, porque é como vivir na meta, non? Sempre estás volvendo. No final do camiño, pero tamén é bonito, non? A mí gustame moito porque sempre digo que somos os mellores anfitrións e penso de verdade. A xente que nos ven no programa da Ana Rosa sabe que estou todo o día con Santiago, con Camiño, con Galiza na boca, pero o que te dicía antes, para mí non é unha impostura. Eu sinto de verdade de corazón e penso que como galega, como compostelana, teño que presumir e facer patria do que sento que meu tamén, non? Entón, bueno, a min encántame. É verdad que é un pouco extraño porque a xente pregúntame, pero ti fas o camiño de Santiago, para qué? Se é como camiñar a túa casa, non? Pero tamén ten a súa maxa. Moita xente aquí o faino de cando era novo, non? O sea, xente galega normalmente faino de moi pequeniño. É o teu caso? Se eu fixera no instituto, non o volvín facer, pero porque que eu penso moito. Entón, Non atopar vacas no camiño. Aparte, claro, cando camiñas dache moito tempo para pensar mogollón, sabes? Entón, ese concepto a min outro día en Xanceda fixemos unha práctica de agroyoga e eu pasei no fatal. Isto estrésame mogollón, isto. A mí Yoga tamén, non é pa a min, mí claro. tamén. O do yoga non o levo moi ben tampouco. E nada, pero sí que o fixen, e vaya, como dicías ti, pues, ela vive na meta, eu vivo aí chegando casi no pórtico que é Arzúa, non? Realmente casi desde pequeno, como dis ti, convives, non, con esa imaxe sempre dos peregrinos, dos albergues, pois un pouco ese verán que sempre ten moito máis salseo, non? Porque chega moita xente e tal. Sí, está ben, a verdade. Unha historia a da Casa Santa, logo falaremos dela. Quería preguntarvos, falaba Jaiza das dificultades no camiño, un dos teus lemas é pasiño a pasiño, todo hai que facelo, pero bueno, hai temporadas tamén de cambios, de crecemento, non? Por exemplo, na televisión, un día estás arriba, outro día estás abaixo. Como se xestiona a popularidade inmensa e os tempos de incerteza que se poden vivir? A ver, eu sempre digo que o programa da Ana Rosa é unha illa dentro da televisión, porque temos o gran tesouro que quere ter todo o mundo, ¿no? Que é a estabilidade e a tranquilidade, porque é verdade que vivimos nun mundo moi complicado da televisión. É verdade que ninguén te libra dese estrés diario
desa incertidumbre que vai pasar, estar todo o día pendente do teléfono, que de feito eu agora teño teléfono polas nenas, pero tamén por unha última hora, que temos como unha especie de mono de estar todo o día actualizando información, pero dentro do que cabe eu vivo nun mundo moi tranquilo, que é para nós como Ministerio do Programa da Ana Rosa, que non remata e que temos a sorte de ter moito éxito e de recibir o cariño do público, non? Entón, iso é a mellor recompensa. Bueno, a ver, vivir pegado ao móvil, Sí. aquí a chica de redes sociais, sabe, Ela sabe o que é. non se pode desconectar un, non? Sí, era un pouco o que dicías ti, non? De a veces que estás aí moi pegado, pero porque tamén che queda un pouco ese tic, non? De estar aí Total. pendiente todo o tempo de que está pasando. O tic do De chico. refrescar. Sí, ou de si estás tendo unha crisis de reputación non te estás enterando. Pero eu agora teño como objetivo nas miñas próximas vacacións ter o móvil apagado. Teño como objetivo, non sei se o vou Pero conseguir. non poderás facelo. Vou non intentar, ao mellor non o Está ben, consigo, os propósitos están moi ben, claro, pero efectivamente, eu o propósito e as ganas teñoas todas. a ver se está ben. Bueno, vai unha illa destas, quizáis, non? Se é máis fácil. Sí, ao mellor tamén pode ir aos Ancares, que non hai cobertura. Yo. Non sei, a ver. Cal é o momento máis chulo que vivistes en Casa Grande de Sanceda? Hai tantos, non? Pois eu creo que momentos chulos realmente temos moitos porque temos unha comunidade moi vinculada, moi agradecida e que a verdade nese sentido faiche un traballo agradable, non? Pero agora, por exemplo, recentemente sacamos unha campaña que precisamente escollemos onte ao gañador que era TikToker de vacas. Entón, bueno, buscábamos un TikToker para as nosas raíñas porque, bueno, eu e a miña compañera do departamento somos modernas pero millennials, o TikTok cóstanos un pouco, ímolo facendo, Amiga. pero así a rastro. A mí tamén, eh? Claro, normal, Millennial porque é eso é complicado. outra linguaxe xa. Entón buscábamos alguén, bueno, que puxera as nosas 300 raíñas no top 3 do TikTok. E a verdade é que foi moi agradecido porque sí que vimos que hai unha xeración Z, non? Que está moi concienciada cos valores medioambientais, da crise climática e todo iso, pero que teñen moito descoñecemento sobre o sector ecolóxico. Pero responderon tan ben á campaña que foi super gratificante. O sea, eu estuve un mes sin dormir porque vía tantos problemas que ao final foron todos de mentira. Pero eu víaos. Pero ao final, pues, é gratificante porque ves o resultado e dis, carai, que guai, non? E bueno, de feito, creo que mañá temos unha conexión do programa da Ana Rosa para dar un pouco... non Ves sería a como tiña que primeira. actualizar o teléfono. En serio? Creo que sí. Xa estivestes no programa algunha Sí, outra vez. estivemos sí. non fai moito aínda co tema este dos burros. Sí, sí, sí. Ana Rosa portase ben con nós. hai que dicir. Menos mal. Cando recibiches, Patricia, o Antena de Prata, o ano Sí. pasado, dedicáchelos a 5 mulleres, ni máis ni menos, non? Sí, as Importancia. mulleres da miña vida. Pasme facer chorar. Sí, sí. O sea, de Sí, alegría. porque, ves, o sea, imposible, sí. Sí, porque para min a figura da miña boa Aurora, que a miña boa materna, foi fundamental. Fíxate que antes, cando estaba falando de Aiza, as compañeiras do carácter galego, ¿no? Que hai moitas veces que nos digan que as galegas sodes moi rudas. Teñen un carácter moi forte. É verdade, eu teño un carácter moi forte, moitísimo. Pero eu penso que é necesario, porque a miña boa, desde que era pequena, sempre me dicía, unha muller nunca ten carácter suficiente. Tes que ser forte para resistir os envites da vida. E tiña toda a razón. Que bo consello. Tiña toda a razón, porque a vida dá moitas voltas, hai momentos moi complicados, para mí é un orgullo ter ese carácter galego. Además, eu reivindico. Pero, sí, é verdad que cando recibín a Antena de Prata, a primeira persona que pensei foi nela, porque ela é a esencia da miña vida. É a miña segunda nai, foi a persoa que me criou, a persoa que, cando morreu meu avó, ela trasladouse a vivir aquí a Santiago con nós, a Rúa da Senra, e levábanos todos os días á escola a miña irmán e a mí. Nos íbamos a Rúa das Orfas, o Colexio das Orfas, e despois o Instituto a Rosalía, pero sempre que tiñamos algo, pois sempre viña con nós. E para min, pois, marcou o meu carácter, sen lugar a dúbidas. E despois, o resto de mulleres que son igualmente importantes, pois miña nai, miña irmá, as miñas fillas, que teño 2 nenas, Aurora, que se chama como a ela, como a miña boa, Sofía a pequena, e por suposto a Elana Rosa. E máis dun ano tan complicado que ela non estuvo en toda a temporada, dediqueille tamén a ela Antena de Plata. Sí. É importante. Cantas mulleres traballáis en Sanceda? Sois un feminizado, nun ámbito feminizado, un sector? Sí, de toda a plantilla, un 62% somos
mulleres. Concretamente, no meu departamento, que é marketing e ecovisitas, solo somos mulleres. E a verdade é que eu dome conta no meu día a día laboral que é un luxo traballar con mulleres. Hai unha empatía, unha preocupación polos cuidados, por como poden conciliar as túas compañeiras, como lles podes axudar ti nese proceso, que a verdade a min pareceme unha pasada. Para min ademais é estupendo porque eu criei-me nunha casa con 5 mulleres, miñas 3 tías, miña nai e miña irmá, e andaba meu pai por ali tamén, pero en franca minoría. Entón, pois a verdade é que eu sempre fui moi equipo mulleres porque creo que é unha combinación que sempre é unha combinación gañadora e que ademais eu, vamos, nego a maior de todos eses prexuizos de que somos competitivas e todos eses prexuizos que hai moitas veces nos entornos laborais, non? De que os equipos moi feminizados, pois a veces... Tamén depende do entorno laboral, Claro, sí, tamén tamén, depende sí. moito. Pero que poden ser conflictivos. Vaya, eu, pola miña experiencia, nego completamente iso. Non, eu penso mesmo que ela. Penso que temos que ir da man e que ás veces somos as peores enemigas un das outras. As mesmas. Claro, non debería ser así. Particularmente, bueno, o mundo da televisión é moi competitivo, pero tanto cos homes como cas mulleres non hai diferencias, eu penso, non? Pero a mí gustaríame tamén vivir unha realidade como a dela. Cas vacas non sei, porque tamén me dan un pouco de medo. Pero así que estuveras aí 2 semanas, xa te facías amiga de todas. Segura. No? Pero sí que é verdade que temos que facer máis por ir da man todas as mulleres. Ten toda a razón. O síndrome da impostora. Por que? Eso é sair ás veces aquí nas conversas. O síndrome da impostora, sí. non? Eso é un horror. Sí, porque parece mentira que che pase, non? Pero a veces ti daste conta de que pues, estás nunha boa posición laboral e que tampouco faz tan mal, non? Pues, que faz, bueno, en realidad que o faz moi ben. As vosas audiencias vos avalan. Claro, pero sempre tes aí como ese run de que pues, non eres suficiente ou non o mereces ao 100% ou... E claro, tamén che costa externalizar o mellor co teu entorno porque sempre che digan en plan, va, que chuminada estás dicindo, que ao final sí que é unha tontería, non? Pero que realmente, a mí hai veces que me pasa, Sí, claro. A min pasa o mesmo. Pero é unha cousa que como que custa bastante falar dela, non? Como que temos que estar sempre fortes custanos moito pois, recoñecer, non sei, certas inseguridades. A min pásame tamén. Pero como somos galegas, pois non pasa nada, non? Porque ao final sacamos o carácter, eso pode con E todo. ímonos arreglando. Sí. O carácter da boa Aurora. O carácter da boa Aurora sempre por bandeira. O pasiño a pasiño tamén. É unha frase que a min gustame moito repetir. Que a xente na tele dime, sempre, es que eres unha pesada, todos os días tienes que nombrar Galicia, es que, por favor, la gente te va a aburrir. Eu digo, a min dame exactamente igual, é que non é unha impostura. Eu mañán, se a vexo a ela nun directo, eu morro por estar e falar con ela e decir, que ben o fai, é que, claro, é a miña paisana. E ao mellor non lle pasa a todo o mundo, pero eu sinto que temos pois ese carácter especial, esa morriña permanente. Por exemplo, eu, bueno, ti sabelo, cando chego aquí, o primeiro que fago antes de cambiarme do avión é ir á catedral. Eu necesitaba darlle o abrazo aperta ao apóstolo Santiago. Empezaron esta semana, ademais. Claro, pois digo, pois, aínda que este unha hora en Santiago, por favor, que me deixen ir a darlle o abrazo, non? Entón, penso que casi unha obriga e unha honra para nós, como galegos, pois leválo por bandeira sempre, non? O proxecto da Casa Grande de Sanceda naceu un pouco diso, de amor á terra, non? Unha historia fascinante, verdade? Que descoñecía na miña ignorancia. Esta parella que de xubilados, el foi correspondente de guerra, un dos poucos que se posicionou en contra de Hitler, daquela na vanguardia. Unha novela. Sí, Augusto Asía, que era como el asinaba os seus artigos, como ben ti dicías, era un dos poucos xornalistas que estaba convencido da derrota de Hitler e escribía sempre contra isto, non? Entón, facíao para La Vanguardia desde Londres. E Victoria Armesto foi política na transición galega e foi unha muller, eu creo que dunha traxectoria curiosa e moi potente. Foi unha das primeiras que empezou a reivindicar e a retomar a figura de Rosalía de Castro, era gran admiradora dela. Non sabía moito de vacas, pero cando se xubilaron, pois decidiron que a morriña permanente, non? Que despois de viaxar por medio mundo, que tiñan que volver a Galicia, e aí mercaron a casa, que agora é o logo de Casa Grande de Sanceda, e trouxeron as primeiras 20 vacas do Canadá. E hai algo que eu creo que é meritorio para aquela época e que se mantivo inalterado ata o día de hoxe, que eles xa tiñan claro que o pastoreo era a clave. Hai unhas imaxes de arquivo de Augusto Asía, xa un pouco maior, na TVG, que di algo así como que
para que un litro de leite galega se poida vender ao prezo da francesa, as vacas teñen que estar nos prados. Entón, realmente logo, todos os pasos posteriores de certificación ecolóxica e de todo iso tamén foron posibles por esa visión de granxa que conforme vai comprando cabezas, vai comprando terreo e por fuxir sempre da estabulación. Un pioneiro, falamos dos anos 60, 68, 70. Quen pensaba daquela, non? Que o camiño ia ser este. Sí, seguramente os veciños pensaran que estaban fatal da cabeza, probablemente, sí. Unha das características para ter o certificado é que en cada hectárea 2 vacas ou algo Sí, así. coa certificación ecolóxica necesitas un campo de fútbol por vaca, por Guau. vaca adulta ou Vale. por 2 xovencas. Entón, claro, a base territorial é moi importante. É difícil vivir no rural? É fácil? Eu É tan bonito como contan? Eu creo que, ou bueno, polo menos eu é o que defendo día a día no meu traballo, que o rural é un medio cheo de posibilidades, que aquí en Galicia existen mogollón de proxectos super interesantes, moitos deles viables económicamente, que isto tamén é importante, non? Pero tamén creo que a administración ten que facer unha aposta decidida por desenvolver moito máis os servizos de conciliación, desenvolver aquilo que a ti te fai quedar nun sitio, non? Porque ao final eu podo dicir, pois que bonito vivir en Mesía ou en Arzúa, pero se non teño gardería, nin teño un centro de día, claro, ao mellor opto por acabarme indo a unha vila periurbana ou urbana, non? E tamén creo que compre a futuro facer unha reflexión da potencia que podería ter Galicia para crear unha economía en base aos cuidados. Somos pouca xente nova e moita xente maior. Entón, eu creo que aí hai unha potencialidade que espero que a futuro se comece a desenvolver, porque sí que creo que aí pode estar. Eso é moi importante o que está dicindo, sufrese moito no rural, tes toda a razón. É verdade que temos a lei de dependencia, pero sen lugar a dúbidas eso hai que ampliálo, porque hai moitísima xente maior que non ten unha oportunidade. E o de vivir no rural, claro, a min encantaríame, por exemplo. Non sei se sería capaz, pero é verdade que se un lugar ten posibilidades é a nosa terra, é Galicia, e temos un pouco abandonado, pero a posibilidade é se hai servizos cerca, porque se tes nenos, ou ainda que non os teñas, non vivir cerca dun centro de saúde, por exemplo, ou non ter un servicio para poder moverte ou trasladarte é complicado. Así que aí hai moito terreo. Temos que falar con Yaiza. Aí, claro, aí xa estás vendo tanto ti como Yaiza tivestes que marchar, non? Ou quer dicir, porque víades máis posibilidades fora, entón, claro, pero eu creo que, vamos, que posibilidades hai nas todas. Ao final, eu creo que tamén é unha cuestión de querer facelo e querer desenvolvelo. O sea, primeiro wifi, despois servicios. A Xanceda chegou a fibra hai 2 anos, E como facíades? Ai, pois antes ao mellor eu quería subir un vídeo e tiñache que desconectar os comerciales da wifi porque non me chegaba a min a subida para subir o vídeo. Claro. Bueno, as vacas están de moda, está claro, non? Dentro de pouco vai haber o certame Miss Vaca. O meu certame favorito do ano, sin duda. Creo que no Resurrection, por exemplo, sempre paran nese momento as pantallas e no festival de hardcore emiten o Miss Vaca. Que pasa? Que amor temos, non? A ver, eu creo que, Castelao xa dicía que a vaca é o símbolo da paz, non? Da paz. Para min é o meu animal totémico, porque toda a miña vida laboral se desenvolveu cerca das vacas ou concursos, pese a que tinha pánico de pequenas. E nada, a Miss Vaca é un certamen moi guai, eu sempre perdo, sempre escollo a vaca de Lugo e nunca gana, eu creo que hai tongo aí, pero bueno, non digo nada. Non sei se as túas nenas, por exemplo, que ainda son pequenas, viron algunha vez unha vaca en directo? Sí, claro, sí, ela sí. Además, teñen moito contacto porque nos vimos moito a Galicia e ali procuramos contarlle a realidade e que a mamen e que a palpen, saben perfectamente. Esta historia de la leche viene do supermercado fai moitos anos que eu creo que xa non... Os rapaces de agora son moi listos, pero elas teñen un vínculo moi especial con Galicia. De feito, estos días que en Madrid temos un clima que parece tropical, que pola mañán fai un calor insoportable e pola tarde temos unhas tormentas insufribles, cando este cheiro de cando chove, este olor a terra que se chama petricor, cando elas hablan un pouco a meta, sempre me din, mamá, huele a Galicia, huele a Taragoña, huele a Santiago, e a min encántame que as miñas fillas me digan eso. Entón, elas, Santiago, vamos, apasionalle. De feito, cando gravei o reportaxe para Villaxeiros 4 de O Camiño de Santiago, recordo estar na coberta da catedral
e preguntáronme porque prácticamente todas as noites naquela época contaba as nenas a historia de Berenguela, da campana da catedral, non só a historia oficial de Almanzor no 999 cando queima a catedral de Santiago, rouba as campanas da catedral e levanas para a mezquita de Córdoba como lámparas. Elas quedanse con esa historia como lámparas, mamá. Pois sí, como lámparas. E logo contei unha historia que non sei se é certa, non, evidentemente non, pero unha lenda que a min contábame cando era pequena, creo que a miña familia paterna, de que a campana berenguela a noite do 24 de xullo, o día antes do apóstolo, convertíase en muller e salía de festa esa noite e despois volvíase a convertir en campana. E as miñas fillas eso fascínalle. Pero mamá, ¿cómo que se convierte en mujer? Y luego, ¿pero tú la viste alguna vez? Y yo se invento, ¿no? Digo, sí, eu salía con berenguela cando era pequena. Entonces elas quedanse como moi abralladas pola historia. E teñen un vínculo moi especial con Galicia. Sempre me din, mamá, este fin de semana podemos ir? Pois o mellor non podemos ir todos os fines de semana. Porque, claro, levántome ás 4 da mañá todos os días para ir a traballar e xa os horarios son eternos e non sempre podes coller o coche, que son casi 6 horas con dúas nenas pequenas. Pero por elas vivirían aquí. De feito, dime moitas veces, mamá, por que tenemos que vivir en Madrid? Pois porque eu traballo en Madrid, teu pai vive en Madrid, o teu colexo está en Madrid, non queda máis remedio, pero eu entendo, as tamén. Claro, estás aquí, estupenda, ca túa familia, comendo ovos naranxas de verdade, con boa leite, con bons yogures, elas dirán, por que teño que volver para lá? Así que si gústame moito ademais fomentar ese vínculo con Galicia, que elas saiban que as súas raíces están aquí, que son galegas. A miña irmá, que tamén vive en Madrid, meus sobrinhos tamén están ali, e fai algúns veráns, cando tiña que marchar, a miña sobrinha estaba moi disgustada e dixenlle, bueno, a ver, Carmen, tampouco será tan horrible, non, cal é o problema? Entón, quedouse máis mirando e dixo, es que en Madrid non hai espacio. E pareceume como o exemplo perfecto do asunto. Ten toda a razón, claro, non hai espacio, non hai ovos dos ricos, non hai costilla salada, que costa encontralo un montón. Es que non hai necesidade de vivir en Madrid, claro, non hai. Os vosos traballos parecense ti dende o teu programa contas a actualidade do mundo, a actualidade de España, e ti dende as redes contas a actualidade da granxa, non é de unha certa de diario do que estades facendo ali todos os días. Sí, a min gustame dicir sempre cando, bueno, falto así charlas de marketing ou así, que para nós as redes son o diario da marca. O diario de que pasa en Xanceda todos os días, non? Que pasa na granxa, que pasa na fábrica, que pasa nas oficinas, e que lle pasa aos animais tamén, non? Entón, un gran hermano. Claro, sí, efectivamente. Teñolles aí cero intimidade. Rebelión en la granja, esperemos que ainda non. Pode pasar en calquera momento. Bueno, ese é un xeito realmente de crear un vínculo emocional, non, entre a nosa comunidade de redes e a marca, ao final, non? Porque, por exemplo, este setembro pasado, morreu un Milé, que era o meu can sultor preferido. Era un mastín chulísimo, enorme, foi un disgusto para todos. Entón, bueno, eu tuve que facer un vídeo de despedida, estuve unha mañá inteira chorando mentre que montaba o vídeo. E logo, claro, eu vía que a xente poñía un mogollón de comentarios en redes que, en plan, que o sentían moito, porque que realmente, como fóramos poñendo a historia de Milé desde cachorro, claro, que aínda que o mellor nunca o viran, pues pero que se sentían, claro, ese vínculo vinculados co can, sí. Entón, pois ese é un pouco o objetivo. Temos unhas redes sociais moi pouco produteras e non é porque nos avergonza o noso produto, evidentemente, porque é un produto maravilloso. Non fai falla vendelos, claro. Eso. Bueno, fai falla, pero tamén eu creo que aí o interesante é vender os valores inmateriais do produto, non? Que hai dentro dun vasiño, porque dentro dun vasiño hai moito máis que yogur. Hai pois todo un proxecto 360, non? No rural, no que traballamos case 50 persoas, e entón pois eu creo que iso é tamén o que hai que trasladar, non? O proxecto detrás da marca, e máis neste contexto onde, bueno, eu non sei ti, pero eu creo que cada vez máis os consumidores buscamos a trazabilidade detrás do produto, non? Que hai detrás dun produto? No, isto é moi interesante. Eu coñezo a marca pola miña irmán, porque é verdade que agora pois todo o mundo penso que está moito máis comprometido ca alimentación, ca ecoloxía, pero sobre todo ca alimentación e dos máis pequenos, ¿no? Dos rapaces, os comedores escolares, enlazando tamén con esta idea que dicía Yaiza da educación, que es que na escola quizáis deberían ensinar outro tipo de ensinanzas, e valga a redundancia, e non as que soemos escoitar hasta agora, non? Unha delas, para min, a asignatura pendente é a alimentación. Sen dúbida de ningún tipo. É terrible. Eu, por exemplo, na escola das miñas fillas, que encanta a miña escola, que nadie pensa o contrario, que ninguén o diga, pero nos chegamos a poñer que as nenas tiñan diabetes para que non lle dean azúcar.
A min iso non me gusta. Eu deulle ás miñas fillas unha alimentación que penso que é correcta. E un yogur ecolóxico quizáis é moi complicado que yo den na escola, pero sería a idea, non? Por exemplo, que elas sepan diferenciar o que é bo, o que é malo, o que é mellor para elas e para a súa saúde. E penso que é unha asignatura pendente. Esta da alimentación é a idea que trazaba Yaiza, que penso que é moi importante, é xestionar a frustración que dicía ela, non? Que lles ensinen a pensar, a crecer, a madurar e que lles den as ferramentas ou as estrategias para saber enfrentarse a un non. Que na vida hai moitos obstáculos máis alá das vacas, é complicado saber xestionar, manterse firme. Non todo o mundo ten unha boa aurora. Eu tuve esa sorte de que me construíron dunha maneira pois moi potente, moi forte, pero hai moitas debilidades e moitas inseguridades nos rapaces. E penso que esta idea que ela proxectaba da psicoloxía na escola e alimentación, para min é fundamental. Vamos, agallá as miñas fillas puidesen comer todos os días un yogur de sanceda de postre na escola, pero de momento é utópico, non? Por desgracia. Aquí, bueno, sí que é certo que nos, por exemplo, en Galicia hai moitos coles, moitas garderías que nos collen os yogures individuais. Teñome que mudar, definitivamente. eu recomendaría che sen dúbida. A ver se as túas fillas fan o proceso Teño que inverso. falar ca tu vega xa mismo. Ou chamar pode ser. que ya xa che traia os yogures de mil en mil. Sí. Aí tamén hai outro proceso económico que eu creo que é interesante para un sitio como Galicia, que sería que as administracións e colexios e todo eso apostaran de xeito moito máis decidido pola compra de proximidade, non? Totalmente, dos produtos locais. Porque aí, ademais, ti non só estarías realmente creando un circuito de calidade, sino que tamén cuantitativamente para todas as empresas que son galegas sería super interesante. E traballo para Galicia, ademais, fomentar a nosa hai calidade. concellos nos que funcionan moi ben e eu creo que poderíase tomar exemplo disso, sí. Totalmente. Pois antes de que suba MJ Pérez, que tamén se ve incorporar a conversa, non sei, cando erades nenas, bueno, ti xa xogabas a Julio Otero, sabía, sí. pero non había do teu, non existía, non sei, bueno, como os vedes agora, non? Co que soñabades que iades ser de nenas? Eu de nena quería ser fisioterapeuta. Por que acabei facendo xornalismo e me especialicei en comunicación? Pois non o teño moi claro. Meu pai dicíame que fixese dereito. Eu tamén. Claro. Un clásico. Pero a min despois metúseme na cabeza de xornalismo, despois tiña tan boa nota que me daba pena desperdiciala nunha carreira, non quero dicir que este mal, pero que tiña de nota de corto un 5, e foi en plan, bueno, pois periodismo. Por que non, sabes? Logo, bueno, especialicéme en comunicación porque sí que é verdade que claramente a diferencia de ti, a min gusta máis a parte de comunicación que de xornalismo en sí, aínda que creo que é unha tarea vocacional, un traballo vocacional e que se che gusta... Pero despois é por onde che leva a vida tamén, claro. Hai cousas que nos escollen, porque eu tampouco escollín. Foi unha cousa de querer encontrar un traballo antes posible e ao final, pois mira, a vida levoume onde estou agora. Pero respecto ao que estabais preguntando de como nos vemos, ¿no? A diferencia de cando éramos pequenas, é verdade que eu cando era moi pequeniña xogaba coa miña irmá a ser Julia Otero. Que bonito. Gravábamos, claro, as dúas queríamos ser Julia, queríamos ser a outra, nos queríamos facer as preguntas, pero é verdade que logo co paso dos anos xa non nin lembraba aquela historia e foi ela, foi Tamara, a miña irmá, que mo lembrou unha vez. Te acordas de cando eras pequena que temos os cassettes de cando éramos 6, 7 anos, moi pequeniñas, gravámonos e recordo escoitalos fatal, o sea, facíamoslo fatal as dúas, pero é verdade que iso pasou. E o bo de volver a Santiago é que é como volver a ser nena. A mí sempre me pasa, e claro, como é unha cidade que está protexida, a cidade non cambia. E tes a mesma sensación sempre, por lo menos eu, cando vou á Rúa da Senra e fago pois o mesmo percorrido, no? De ir á Rúa das Orzas ou de ir á Catedral, é a mesma esencia de cidade, no? Respiras o mesmo ambiente. É algo que me gustaría que nunca cambiara. Por que digo isto? Pois porque, por exemplo, acabo de vir da Catedral, a Catedral está moi coidada, pero é verdade que eu como compostelá pois, boto moito en falta, por exemplo, que sei que non pode pasar porque é imposible, porque hai que cuidala e hai que preservala, pero ese momento de entrar polo Pórtico da Gloria, entrar polo Obradoiro, subir a escalinata, tocar o Pórtico da Gloria, o Salto dos Croques, todo iso eu boto moitísimo de menos, que insisto que sei a labor de preservación do patrimonio que é máis que necesario, a obra que se fixo co Pórtico da Gloria, que ademais tuve a enorme sorte de ser das primeiras reporteras que o fixo aquí para Informativos Telecinco, despois de 10 anos de estar con andamios, 50.000 horas de traballo, unha inversión millonaria, e sei que ten que ser así, pero boto moito en falta. E o bo de
de percorrer as rúas agora é como volver a ser pequena. A min eso encántame. Por eso creo que temos tamén a labor de preservar eso mismo, pero no Camiño de Santiago. Porque falo con moita xente que fixo o Camiño de Santiago moitas veces e penso que a esencia que é pois, esa introspección, ese recollemento, ese toque cultural máis alá do religioso, quizáis, non? Non me gustaría que se perdese. A esencia do Camiño é moi importante. E o respeto pola cidade tamén. Pola cidade e pola xente que vive aquí. Que sei que é un problema para moitas persoas e tamén me gustaría falar pois en nome dos meus paisanos composteláns que están pasando realmente mal por este asunto. Eu penso que é apasionante que temos que potenciar o Camiño de Santiago, pero tamén protexer o noso. E o noso é esa esencia que non se pode perder. Perfecto, claro que sí. MJ, vais a para aquí. Ela tamén unha xornalista, comunicación audiovisual, fixeches tamén por derivas da vida, remata de música. Que tal? Moi boas. Grazas por estar. Bueno, grazas por estar aquí, por incorporarte antes de tocar. Gustanche os iogures. Como rematas coa música, na música? Ola, sí, ahora. Sí. Como remato? Pois por inercia. Por inercia. Eu estaba facendo a miña carreira de comunicación audiovisual, paralelamente comezo a autogravarme os primeiros temas a medida que iba aprendendo cousiñas na carreira, e a colgalos en internet de forma inocente para compartir cos amigos. Cando colgas algo en internet sabes onde empeza, non sabes onde acaba. Empezan a chamar para concertos, eu, non, pero eu non son música, eu nada desto, isto é porque me gusta e así. E foise dando, cada vez gañou máis peso. Pero son as dúas cousas, porque da música só é complicado vivir, e tamén me gusta a miña parte de comunicadora audiovisual. E a verdade é que non, se escoitades as súas cancións, non se che pode encasillar, o sea, unha cumbia, un fado, música tradicional e logo roqueas tamén. É que se o pensas dende o punto de vista de produto, moito sentido non ten, pero que ao final eu por riba de todo, si, eu sempre digo que é algo que xoga na miña contra, eu califícome como cantautora. Entón ese é un encasillamento no que a xente di, cantautora, madre mía, desamor, canción protesta, estas cousas. Pero eu califícome como cantautora en apelativo aos trovadores, non? Porque realmente o que eu pretendo en todo momento é contar historias. E para min a canción é unha historia que é como quen moldea pois algo, non? E despois para min o estilo é como a pintura, non? É dicir, de que quero vestir isto, como eu quero trasladar ao público. E tamén porque a min, eu teño esa inquedanza. Eu son cumbia, e eu tamén son melancolía, e eu tamén son fado, e claro. A ver, é que ela tamén é de Arzúa, sabes? Vale. Si, é que en Arzúa pasan cousas. Peregrinos e cousas. Pasa de todo. Sí. Entón é así. E ás veces é difícil cando faz algo así, que o mellor xeito de calificalo é raro. Raro non por estar facendo algo que ninguén inventara, senón por esta mistura de moitas cousas, pois ás veces é máis difícil chegar á xente. Isto é o queixo da Arzúa. É o queixo da Arzúa, que nos revoluciona e sí. Hai vilas que din que son así porque lles dá o aire así raro, non sei polo que. É polo queixo. O que ti comentabas que che pasa de estar falando de Galicia todo o tempo, a xente de Arzúa pásanos a nivel, en Galicia estamos falando de Arzúa todo o tempo. É verdade. Se me mudo a Galicia, teño que ir a Arzúa. Sí. Ten un efecto Arzúa que non sabemos o que é. Estamos de acordo, verdad? Sí. E que nos vas cantar hoxe? Que escolleches? Que non estes preparado? Bueno, vou comezar cun tema que se chama O fío do que pendo, que si é en clave así cumbia, por dicilo de algunha maneira, que é un dos temas así, pois, que a xente máis lle gusta. A continuación vou cantar un tema en portugués que se chama Ora aperta amor, que é o single máis reciente que acabo de sacar, porque si, eu son de Arzúa, pero tamén son portuguesa, vamos complicar máis a cousa todavía, non?
E tamén unha homenaxe aos meus avós, que falabades da infancia, falabades diso, pois ese sentimento tamén o teño entre Galicia e Portugal, non? Que síntome portuguesa, síntome galega, síntome as dúas cousas, e é unha homenaxe aos meus avós e as miñas raíces. E por último, como está aí o San Xoán aquí xa en riba de nós, Saúle, vou cantar unha canción que se chama O que arde por dentro, que é unha canción que foi escrita precisamente en clave de San Xoán, que é San Xoán esa canción. Perfecto. Pois nada, prepárate. Empezamos xa, que o tempo voa. Son menos 10, dache tempo. Perfecto. E nada, pois, jolín, a verdade é que vai ser un auténtico luxo despedir estas jornadas, esta segunda edición do Xacobeo Peregrinas coa música dunha música sen etiquetas e de mulleres como a vos que sodes totalmente imprevisibles tamén.